Bueno, pois isto era un empresario que resulta que lleva un aviso de inspección de Hacienda. Entonces o home puxo todo nervioso, como suele suceder nestas circunstancias. Entonces foi a asesorarse a ver o que podía facer. Alá marchou, estuvo co abogado e dixe: mira que me veu este aviso, teño unha inspección de Hacienda, ti que crees? Que debería poñerme unha roupa tal? Dixo: si, home, joder, tens que poñer unha roupa fina, que te vexa que eres un empresario pudiente, que non desconfíe de ti. Bueno, vale. Marchou, e estaban tomando un cacharro no bar, atopou con un amigo. E comentoullo, e o amigo dixe: non seas burro, joder, se vas de traxe, xa cagaches. Tens que ir ca roupa máis harapienta que teñas, para que vexa que estás necesitado, joder. Se te pilla, pois oi. E bueno, o tipo marchou maquinando para a casa, chegou xunto á muller e dixe: oiches, María, mira, pasoume isto, vou ter unha inspección de Hacienda, o abogado dime que me poña de etiqueta, e sin embargo Manolo dime que non, que é mellor que me poña harapiento. Dixe ela: mira, cando foi para casar contigo, pregúntalle a miña nai: mamá, e logo a noite de bodas, que roupa poñerei? Dixe: ponte unha bata de arriba a baixo, tápate todo o que poidas. E sin embargo, miña irmá vai e dime: ponte ben chula, ponte aí un salto de cama desas tal. Non te entendo, non entendo que ten que ver unha cosa ca outra. Mira, vistas como te vistas, van te joder igual.